Express. La información de hoy es Manuel Burguía en 10 minutos. Hola, estamos aquí una semana más en 10 Express. Somos Diego e Andrea, no control, Eduardo, David e Carlos. Imos a empezar coa axenda do programa de hoxe. Temos que falar do remate da semana de curtametraxes. Votade os vosos favoritos na web do centro, www.centros.edu.xunta.es/IES Manuel Murguía, no apartado de normalización lingüística, onde tamén podedes escoitar o noso programa. O 12 de abril, a última hora, celebrarase a clasificación final do concurso Tíralle da Lingua. O xurado estará formado polo equipo polo departamento de galego do noso centro e o certame de Tíralle da Lingua vaise celebrar como todos os anos en Santiago. Tamén hai que decir que o 12 de abril, a terceira hora, o recéntolo impartirá un taller de deseño gráfico de camisetas e slogans en galego. Teremos aquí a Pablo e a Salva. Continuamos co tema da gala, que a gala benéfica contra a fame, que sabedes que se vai celebrar este luns para todos os institutos. Temos preparado un programa moi diverso. Non vos vamos a desvelar todavía o contido, pero podo vos adiantar que vai haber bailes, vai haber actuacións musicais, exactamente. E vai haber moito, moito humor, porque, bueno, aínda que a causa pola que estamos facendo isto é unha causa máis que nada triste, tamén queremos mandar a xente unha mensaxe positiva. Así que tamén adianto que a parte do día 4, que será celebrado para os institutos, seguramente veríades por Arteixo moitísimos carteles con mans de cores, que son o símbolo deste ano. Son mans que poñen 9 de abril, porque o 9 de abril vai a ser a data oficial para este festival aberto a todos os públicos. Así que vos esperamos a todos no Centro Cívico de Arteixo ás 7 da tarde. Agora imos vos a deixar cuns alumnos de terceiro de ESO que van a facer unha serie de entrevistas. Entrevistas e tamén falaránnos de música, así que deixamos vos con eles. Bos días, Radio Intes. Hoxe temos conosco a Simón López, un nome común que primeiras non vos di nada, pero todo cambia cando decimos que o representante do alumnado deste centro, o IES Manuel Murguía. Simón, que se sinte representando todo o alumnado? Pois nada especial, é unha sensación normal e nada máis. E crees que eres un bom merecedor do cargo? Por suposto, senón me habrían votado. Farías algún cambio no instituto? Sí, poderíanse facer algunhas cousas porque, bueno, sempre se pode mellorar o que hai. Por exemplo? Pois pódese cambiar certas normas que me parecen un pouco inxustas. Bueno, cousas así. E veríaste como político de maior? Sí, unha cousa que me gusta e que me fai ilusión. Sería unha cousa bonita. Teríamos entón a Rosana como primeira dama? Non, eso foi un rumor que non ten nada que ver ca realidade. Volvendo ao tema do Consello, como é unha reunión do Consello Escolar? Pois xuntámonos profesores, alumnos e pais na Sala Verde, e falase das cousas, e, bueno, eso. E quenes participades? Participamos profesores, representantes dos pais e dos alumnos, e o equipo directivo do Consello. Hai dous pais, varios profesores, de alumnos sosteu e do equipo directivo, pois, o equipo directivo. Entón, por que é importante para ti ser conselleiro? Porque, como xa vos dixen, gusta a política e parece unha cousa moi interesante. Quen te animou a presentarte? Pois presenteime cando cheguei ao instituto en primeiro da ESO e gustoume e despois pois volvín a repetir agora en terceiro. Como é o día a día na túa vida? Igual que o de calquera persoa, só cambia cando hai consello que hai que estar na reunión durante un tempo. E podes con todo o que tens que facer? Sí, non é moito, é ir ao consello nada máis, o demais é como normal. Que tal nas clases? Sacaslle partido? O de ser conselleiro? Pois sí, en certas asignaturas sí, pero nada especial. Volvendo á política, poderíanos facer algunha futura promesa electoral? Non podería, porque penso que hai moito tempo no medio. Pois con estas palabras de Simón, despedímonos de todos vos. Un saudiño. Vamos a entrevistar a Jacobo Calviño de terceiro B. Fai baile galego e toca a gaita no Club Xiradela de Arteixo. A ver se nos pode contar algo da súa afección. A que anos comezaches a tocar a gaita? Empecéi aos 11 anos. Por que empezaches a tocar este instrumento? Por unha... A ver, este instrumento gustáballe moito o son que emitía o meu avó. Un día puxime unha audición e desde aí empecéi a interesar por este instrumento. Como compaxinas cos estudos? Home, un pouco difícil, pero esforzome un pouco máis.
no, o resto da semana, xa está. Empezaches antes a tocar a gaita ou a bailar? Empecéi antes a bailar, sobre os 3 anos. Cantos anos levas en Xiradela? Levo 11 anos. Bailas con amigos teus no grupo? Sí, ao principio foi un pouco difícil, pero fanse rápido os amigos. E por último, que lle dirías aos nosos ointes para que se animasen a tocar a gaita? Que é un instrumento moi bonito e, aparte, que é un instrumento aquí tradicional de Galicia. Moitas gracias por contestarnos e moita sorte. Bos días, hoxe temos connosco a Francisco San Jorge, un rapa de 3º B que vai nos contar a súa experiencia con natación. Cando empezaste a aficionarte por este deporte? Sempre me gustou estar na auga, pero comecei nuns cursillos fai uns 11 anos. Desde cando compites? A nivel competitivo comecei hai 3 anos no Club Natación Arteixo. Canto tempo lle dedicas ao día? Vou todos os días á piscina, menos ao domingo, e dedícolle unhas 2 horas e cuarto diarias, unha hora maiores o martes e o xoves, de adestramento en seco, facer flexións, abdominais, correr, etc. Non che parece moi excesivo adestrar tanto? Non, porque unha vez que te acostumas, pois nin o notas. Ademais, a natación require moito esforzo e sacrificio. Como compaxinas o deporte co estudo? A verdade é que non o fago moi ben, pero o adecuado sería marcarse uns horarios para sacar o mellor dun mesmo. Poderías falarnos dos compañeiros que fixestes no club? Desde que entrei no club, coñecín os meus mellores amigos e co tempo tamén coñecín amigos de toda Galiza e España. Como compaxinas un deporte tan individualista con unha amizade cos teus compañeiros? Pois fora da auga é unha, como unha amizade calquera, pero dentro da auga a amizade convertes en rivalidade, dá igual a persoa que teñas ao lado, sempre hai que competir o máximo. Tes algún obxectivo a corto plazo? Sí, teño pensado ir a tempada que ven ao Centro Galego de Tecnificación Deportiva. Podrías nos contar en que consiste iso? Trátase dun centro deportivo onde os mellores de Galiza van a adestrar no seu deporte para mellorar moito e acadar obxectivos importantes. Para rematar, poderías nos contar algunha a túa mellor experiencia? A miña mellor experiencia, hai moitas, pero a mellor ocorreu o verán do ano pasado, en Pontevedra, cando fun convocado para unha concentración cos mellores de Galiza. Gracias por responder as miñas preguntas e que se vaya. Gracias. Machina nace en Cerceda, un dos berces do ro galego, como xa sabedes algúns, de Sertores do Arado, Náser, Sensaca, Presencia Cero. A banda sufriu moitas transformacións durante os seus inicios no ano 2001 ata chegar á actual formación. Mestura de diversos músicos pasados por bandas míticas da escena galega, como Presencia Cero, Banda Merjacha e Banda Potenguin. Machina compartiu escenario con grupos de renome como Herdeiros da Cruz ou Sociedade Alcohólica, e coa súa maqueta titulada SOS Machina, gañou o concurso interuniversitario Campus On. Machina presenta unha proposta que se pode considerar alternativa non só na música en galego, senón tamén na música do noso país, usando sempre o galego como fonte de expresión. Machina achega-nos ao seu peculiar estilo difícil de cualificar, pero que poderíamos etiquetar como emocuar. As súas influencias son moi variadas, como xa coñecedes. A banda de Cerceda, herdeira do chamado Sons de Cerceda, propón a súa receita de ingredientes, emotivos e cañeiros. Esta mesma información atoparedela na páxina comunicando.net. Gracias por estes minutos de atención e ata outra. Temos que comentar tamén que hoxe imos iniciar a nosa nova sección, o cadáver exquisito. Vamos a decir unha frase que estes alumnos do 3º D terán que continuar. A frase é: non é tan fero o león se o peiteamos antes. Pois agora tócavos agudizar o vosso sentido da imaginación. Como continuades esta frase? Bueno, pois isto foi todo por hoxe. Esperamos vos a próxima semana aquí en Dez Express. Recordade que podedes volver a escoitar os programas a través da páxina do Instituto. Vémonos. Dez Express. A información de hoy es Manuel Murguía en 10 minutos.